Hoxe tócanos falar da banda de Santa Cruz. Eu, que son un pouco cotilla, decidín que a mellor maneira de facelo era colándome nun dos seus ensaios. Non sei se podedes escoitar a música. Ben, o que vou facer vai ser un pouco improvisado. Vou entrar e facerlles preguntas a aqueles que me queiran contestar. Así que vos pido disculpas porque non sei que vai sair moi ben deste vídeo. Vamos para dentro. Hola, Cristina, agora que somos da mesma quinta e que xa somos adultas, temos hipotecas, responsabilidades, maridos, contame que é o que che aporta a banda para que despois de tantos anos sigas aquí. Pois moitas cousas. Se me poño a falar, bueno, eu creo que xa falo eu sola, pero sobre todo emocións, moitas emocións, porque tanto para o bo como para o malo, pero somos como unha especie de familia, rimos xuntos, choramos xuntos, choramos de alegría, choramos de pena, choramos por moitos motivos. Entón, principalmente, pois emocións e moitas vivencias, moitas relacións con xente que ao mellor, se non fora pola banda, non me relacionaría con elas, porque a diferencia de idade é moi grande. Nada, en resumen, pois eso, emocións, moitas vivencias e moita amistade. Hola, Uxía, contame como é o proceso de aprendizaxe para estar na banda. O proceso de aprendizaxe para estar na banda. Pois o proceso de aprendizaxe, ao final, ti, desde que empezas a tocar un instrumento, tens que andar traballando, pero desde que entras aquí, ao final, tens que estar traballando todo o que traballamos aquí na casa, os ensaios todas as semanas, ao final vai collendo forma pouco a pouco, entre ensaios xerais, ensaios parciais e todo o que hai, pois pouco a pouco vai. Consideras que é moi duro? Non, porque ao final ves con ganas e pásalo ben, entón unha cousa suple a outra. Contame a túa primeira actuación, estabas moi nervioso? Bueno, un pouco, sí. Foi no Festival do Patio. Fallei unhas cuantas notas aí. Bueno, nervioso non, estaba máis ou menos entusiasmado para empezar ca banda grande. Sigues poñéndote nervioso agora? Non, No. agora xa me acostumei. Está superado, non? Sí. Vale. Contame algunha anécdota curiosa da banda. Pois recordo unha actuación cando era pequeno que eu estaba comprando unha bolsa de garrapiñadas e resulta que xa tiña que estar tocando e estaba o director esperando por mí para tocar e mirándome con cara de asesino de que estás facendo? Que deberías estar tocando e eu miña garrapiñada ali e, bueno, pois tiña que tocar. Vale. Con que artista che gustaría tocar? Pois é unha pregunta difícil, pero a nivel profesional gustaríame tocar con algún artista reconocido de algunha orquesta boa ou profesional. Que canción ou música te gusta máis interpretar? A mí gustame interpretar a música clásica no ámbito da orquesta, así que calquera sinfonía de Mahler. Contanos algunha outra anécdota da banda? Bueno, algunha que outra anécdota hai, entre algunha que está un poquinho reciente, fará 4 aniños a mellor. Foi nunha procesión que é en Finisterre que dura alrededor de 2 horiñas. E iso, claro, faiche falta a percusión que é de pasacalles, e cando chegamos a la Fisterra, pois démonos de conta de que non tiñamos a percusión para comezar. Entonces, claro, como estamos máis ou menos a 2 horiñas de camiño, pois a ver como se facía, que a percusión. E ao final, pois, houve que chamar a uns compañeros a que nos levaran hasta Fisterra a percusión, porque senón unha procesión sin caixa, por exemplo, ou sin bombo, non a pode facer. Bueno, ao final solucionastedes entonces. Sí, ao final, sí. Sempre tirando un poquinho de fíos de compañeiros, pois vais arreglando estas cousas. E caemos moita bronca do director? Bueno, naquele momento o director non tiña moito humor, sobre todo cos percusionistas, de olvidarse do instrumento. É como se eu vou tocar e non levo o gozazo, pois terei que asubiarlle. Bueno, a min pasaríame. Hola, Alejandro, que consello lle darías a un neno que acaba de empezar? Pois, normalmente os nenos cando empezan ou cando acaban de empezar teñen moitísima ilusión. Quizás o único que lle falta é, pois, esa paciencia que a veces fai falta, porque cando se empeza, pois, todo de novo, os papeles son un poquinho máis difíciles, é complicado a veces seguir as indicacións,
Eu recordo cando eu empecé, na que fai xa moitos anos que iba asustadísimo os ensaios, non? E a tocar tamén. Entonces, quizáis, o consello para os que empezan é que tranquilos, que pouco a pouco as cosas van salindo, vais mellorando. As experiencias que se viven dentro da banda, eso quedache pa sempre. De feito, a maioría da xente que está aquí, precisamente como xa dixeron antes, por as experiencias que vives dentro, as amistades que faz, que son para toda a vida. Xa para rematar, voulle facer unha pregunta a Gustavo, que é a máis importante. É certo que se liga moito sendo músico? Bueno, hai un dito que din que os músicos chegan, tocan e se van. Entón, non sei, a ver. Algo pode ser que sí, pero... Pero na túa experiencia? Na miña experiencia, non. Bueno, aquí estamos nunha das aulas da Escola de Música, onde está Pablo, o profesor, Pablo, un alumno. Que instrumento tocas? O bombardino. E gustache tocalo? Sí. Sí, o pasas ben na banda? Sí. Vale, pois moitas gracias, Pablo. De nada.